Ola, moi bo día a todos. 26 de marzo. Noveno instrumento. Pois hoxe vos vou a presentar o instrumento que me cambiou a vida. E sí, a gaita galega. Aquí está. Pois sí, porque aos 18 anos eu accedín ao posto de profesor de gaita no Conservatorio Superior de Música de Vigo, relevando o mestre Enrique Otero. E dai mudouse a miña visión profesional cara á música e á docencia. E esta gaita leva media vida comigo. Non é a primeira que tiven. A primeira que tiven foi de Represas de Ponteareas. Pero sí que leva media vida comigo. Esta gaita debe ser de Cocobolo, feita por un discípulo de Antón Corral, Alfonso Castro, o artesán do Rosal. E pois é unha gaita que agora heredou o meu fillo. É unha gaita en do, con ronco, ronqueta, en fin, os elementos esenciais da gaita, fol de coiro e demais. E, bueno, vos vou a facer sonar esta gaita, que é unha gaita normal, non unha gaita das caras, digamos, pero, xa digo, é a gaita que me leva media vida acompañando. Ben, que vos pareceu esta muñeira de Baiona heredada aos morenos de Lavadores? Pois para rematar vos vou a contar unha anécdota curiosísima que ten que ver con esta gaita de Alfonso Castro. Pois a anécdota é que se vedes este cadro, non sei se sabe, este cadro é do Celta de Vigo no ano 98. Eu participei nunha promoción da música no Conservatorio Marieuxis e pusemos música de deporte e pusemos o Celta de Vigo, o Celta de Vigo tan famoso de Carpin, Mostoboi, Maciño. Ben, pois pusemos a tocar, e demos instrumentos, alín balaídos, hasta piano incluído. Bueno, pois sabedes quen tocou esta gaita, quen me pediu para tocar? Pois un galego ilustre no fútbol, Michel Salgado. Pois esa é a anécdota desta gaita. Nada máis, que teñades bo día, xa falta menos. E lembrade, todos na casa.